Señor Balseiro, non lle decimos a todos os diputados do Partido Popular que inventan os datos, se lle decimos a vostede por algo. Mire, a comparecencia que fixo a señora conselleira o ano pasado para facer balance da campaña de incendios informa de que houve, según os seus datos, en setembro, de 1782 hectáreas queimadas. Intervención do señor Balseiro. Sabe vostede, lle dicía a señora Paz, cantas hectáreas se queimaron no ano 2006? 84.357. Sabe cantas hectáreas se queimaron no ano 2013? 7.603. Acababa de dicir a señora Mosía que non 10.700 vostedes, 7.603. Se non os inventa, se equivoca moito. E despois lle contestaba o señor Calviño, no ano 2013 rozamos 60.000 hectáreas. Cos datos do 2008, sabe cantas eran? 48.376. Incrementamos un 28% en 2009, incrementamos un 28% en 2010 e incrementamos un 30% en 2011. E resulta que incrementando un 90% de 48.000 lle salen 60.000. E a mí incrementando un 90% de 48.000 lle salen casi 100.000. Por lo tanto, e só direi agora a comparecer. Por lo tanto, se non os inventa, se equivoca moito. Eu creo que Dios o chou, non? E entón así pasa o que pasa. En canto a conselleira, evidentemente non entrou a falar do que dixo na primeira intervención, que evidentemente habría que valorar si se pode gastar tanto en extinción de incendio este ano 11 millóns de euros máis e que hai que resolver os problemas estruturais. Non sei se se escapou. Evidentemente o que vamos dicindo nós, que hai que resolver os problemas estruturais, porque gastar 96 millóns de euros dun orzamento da conselleira de rural de 400 en incendios, pois, hombre, evidentemente non nos parece moi lógico. E falábamos nos de señor Balseiro das brigadas municipais, pero estaba lendo o que dicen os propietarios forestais, que eu creo que lles preocupa algo o tema, non? Os propietarios forestais falan de que o grado de eficacia dos servicios de extinción é alto, como demostra con años de rapidez de chegada ao lume, tal, sen embargo, a multiplicidade de administracións que actúan na extinción pode cabecear problemas de descoordinación e o sistema parece entrar en contradicción cos principios que inspiraron a creación dos servicios de extinción a principios de 1999. E di os propietarios forestais, que eu creo que nos preocupa que se vixile ben os montes, a volta ás brigadas municipais de extinción non redunda nin estabilidade nin facilita o principio de mando único. Nelas aprecias a falta de formación e escasa motivación dos traballadores nun oficio que non require vocación e motivación. Non decimos nós, o di xente que sabe e que se preocupa de que non llargan os seus montes, por tanto, non nos descalifique simplemente como fai vostede. E despois hai que falar contigo, claro que sí, vostede di que caso for, intentaron buscar unha fórmula para mellorar a fiscalidade. Si precisamente a fiscalidade da Sofor é o que vota para atrás a moita xente, e levan 4 anos dicindo que queren pelexear con a Hacienda en Madrid para mellorar a fiscalidade e tampouco consiguen. E non é só ese problema, señora conselleira. Fale con quen estuvo intentando facer unha Sofor neste país. Fale e lle dirán que o que fai falta son medidas complementares da mellora da estrutura da propiedade para que se poidan facer a Sofor, a Sofor ou calquer fórmula asociativa. E vostedes non as fan. E vostedes fan plans todos os anos e non cumplen ningún. O Plan Forestal de Galicia, que objetivos se cumpriron do Plan Forestal de Galicia? Nin dotacións orzamentarias, ningún tipo de objetivos do Plan Forestal de Galicia do ano 92. Vostedes non cumplen nin a Lei de Prevención de Incendios, nin a fan cumplir. Vostedes non cumplen a legalidade da reforestación de terras agrarias, a reforestación ilegal de terras agrarias, e non tramitan ningún expediente. Entón, cando fale vostede que hai que solucionar problemas estruturais, moi ben, está ben que o digo unha vez, levan 5 anos gobernando no 2009, a ver que é o que fixeron, entón. Elevan 25 anos de 30 de democracia gobernando, a ver que fixeron para a ordenación das terras, a ver que foi do seu compromiso de mellorar a estrutura da propiedade co sector lácteo, a ver que foi. Por tanto, vostede, claro, cando fala de intencións nun goberno que leva 5 anos, nos parece que o único que respondemos debería de responder polos feitos, non? E pola realidade. E a realidade é que en Galicia os incendios vai ser un grave problema. E me parece tamén ruborizante, señor Balseiro, que compare a realidade galega con Euskadi e con Asturias. É un pouco ruborizante, non? Evidentemente xa non necesita nin máis contestación. Xa nos gustaría en Galicia ter solucionado os problemas estruturais como teñen solucionado
en Euskadi e en Asturias. Claro, en Asturias, desde o ano 89, teñen funcionando un banco de terras. E goberne quen goberne, pois siguen aplicando política do banco de terras. E vostedes, cando aquí se intentou aplicar políticas que resolvan estes problemas estruturais, tuveron unha actitude totalmente desleal, de falta de respeto polo país. E vostedes, precisamente, si cando estaban na oposición, non arrimaron o ombro, decían que iba a vir o comunismo, simplemente por propoñer a Susfor e propoñer o banco de terras. Eso que facían vostedes cando estaban na oposición. E agora se queixan aquí de que veñamos a ler textos de propiedades forestais, textos de profesionais de extinción do lume. Evidentemente, eso es un talante democrático. Gracias.